Ben, atopámonos aquí na carena estrada que une as localidades de Leloio con Razo, onde se produxo o pasado sábado un desastre monumental na altura da galería da Mina Monteneme, e atopámonos con Óscar Insua, deputado no Parlamento Galego, José Manuel Golpe, tamén deputado no Parlamento Galego, vendo de primeira man como se produciu este desastre, e tamén desde o BNG de Malpica queremos denunciar, sobre todo o Leixo da Xunta de Galiza, ante o precedente que tivemos fai 12 anos coa rotura da balsa, que se produxo tamén un gran desastre medioambiental. Por lo tanto, Óscar Insua presentará todas as iniciativas que crean oportunas para esclarecer todo o sucedido neste desastre medioambiental. Pois desde o Bloque temos claro que isto non pode quedar así, porque hai 14 anos exactamente que dende o Concello de Carballo avisaron a Xunta de Galiza do que podía pasar. O ano pasou, e 12 anos máis tarde temos exactamente a mesma situación, o mesmo desastre, coa sorte de que non houve ningún daño persoal e non lle pasou nada a ninguén. Pero pudo pasar, e desde o Bloque vamos a exixir responsabilidades á Xunta de Galiza, porque o primeiro aviso que houve do 112 foi ás 3 da mañán, e pasaron 6 horas ás 9 da mañán hasta que se avisaron os alcaldes de Carballo e máis de Malpica. Non pode ser que pasaran 6 horas desde o primeiro aviso ao 112 e a Xunta vai ter que dar explicacións a todos, porque que pasaría se ven por aquí un coche e leva o coche por ali abaixo? 6 horas de espera. Isto non pode ser. Desde o Bloque xa temos registradas iniciativas no Parlamento Galego para que a Xunta veña a decir que foi o que pasou. E tamén para exixirlle que temos que ter un plan integral para que todo o que pasa e todo o que está en Monteneve non quede así. Ten que haber unha restauración integral. E os cartos que puxeron e as cobras que empezaron fai escasamente un mes non chegan a nada. Xa digo, desde o Bloque, todas as accións para que se den todas as explicacións, porque isto non pode volver a pasar.